todos. Imos comenzar a inauguración da Peña Deportivista de Betanzos Óscar Gil Sanz. En primeiro lugar, darvos as gracias a todos por estar hoxe aquí, no momento que decidimos facer unha peña dedicada ao noso veciño, non? Amigo, familiar e demais, que estuvestedes aí preguntando moitísimo por o que íbamos a facer, e iso é bastante de agradecer, non? Moitísimas gracias tamén ás xogadoras do Depor a Banca, aos xogadores do Depor e á directiva do Real Club Deportivo da Coruña por estar aquí, e sobre todo tamén moitísimas gracias á Federación de Peñas, non? Porque fan un arduo traballo altruista e sin eles pois sería moi complicado, non? Facer este tipo de actuacións e acontecementos, non? Bueno, nós, como todos sabedes, somos un puebliño pois moi pequeno, de 12.000, 13.000 habitantes apenas, e para que alguén de nós chegue ao nivel de Óscar, pois é un motivo de festexo, non? Pero que se ademais o está a facer como está a facer, pois eso sea un motivo de orgullo. Por iso todo, queremos agradecerche, non? Tamén que sempre que tes a oportunidade levas Betanzos por bandeira, sempre nos deixes quedar moi ben, e a verdad que é digno de agradecerche, non? Por todo iso, pois nada, moitísimas gracias, e os deixamos tamén ca Federación de Peñas, que ten a palabra. Gracias. Boa tarde a todos e todas. Bueno, creo que será inevitable que fose eu que en nome da directiva da Federación de Peñas dices unhas palabras nesta inauguración da Peña Deportivista Óscar Gil Sanz. Vouse intentar ser moi breve porque non é o protagonismo noso, senón que o protagonista sodes vos. Polo tanto, simplemente queremos dar a benvida en nome da directiva da Federación a esta nova peña, dar a benvida a esta gran familia deportivista, a esta gran familia que non deixamos de inaugurar peñas incluso estando no barro. Polo tanto, é digno de admirar o compromiso que temos, e agardamos seguir colleitando moitísimos éxitos e moitísimas alegrías ao voso carón a partir de agora se asuntas, e agardamos que con Óscar ao timón do equipo para levarnos a primeira ao sitio onde deberíamos estar sempre. Para benizar polo obxectivo cumplido da permanencia, tanto a Óscar como a Diego que están hoxe aquí, animar a Vera e a Samara por esa permanencia que agardemos que conquiran en breve, e tamén pois enorgullecernos deses campeóns de tanto o segundo equipo das femenino como juvenil. Nada, non quero estenderme moito máis, así que simplemente Diego, ven para cá, que en nome da directiva pois temos aquí un par de detalliños, vale? Un cuadriño e unha bandeira na que están todas as peñas, que na seguinte edición que fagamos pois xa apareceredes vos tamén. Bueno, boas tardes a todos. Moitas gracias, primero a todos por vir hasta aquí por motivo da inauguración desta peña que leva o meu nombre. Moi agradecido primeiro a directiva da peña por pensar que era digno de levar o meu nome a peña daquela. Moi agradecido a todos, agradecido a Diego, a Vera, a Samara por estar aquí comigo tamén, a xunta directiva da Federación de Peñas, a Carlos Ballesta en representación do club tamén. Ademais, Carlos sabe o que significa el para min, depois de todos estes anos traballando xuntos, viaxando moito co Fabril. Creo que era importante para min que estuvera hoxe aquí, pedinllo, a pesar de que tiña certas dificultades para estar hoxe aquí, ao final estivo aquí comigo acompañándome. Cando Diego me chama por teléfono alá polo mes de noviembre de que tiñan pensado facer algo, facer unha peña e que levar o meu nombre, primeiro me veo a cabeza todas as veces que como cativo, como xa non tan cativo, con algunha peña, tanto na peña do Pafsaco que participei aquí, que tamén ca Peña Brigante, do que son socio desde a súa fundación.
bueno, pois nunca me imaginara que pudera chegar a unha peña do Deportivo a levar o meu nombre sendo adestrador do primeiro equipo, non? E daquela o primeiro que me veo á cabeza foi todas esas imaxes, todos eses recordos e sobre todo a primeira sensación foi de orgullo, non? De orgullo porque, creo que unha peña no meu pobo no que tan, orgulloso estou, tan orgulloso levo sempre por aí adiante por onde vou, porque creo que a min Betanzos evidentemente modou prácticamente todo, sempre vivín aquí, sempre me eduquei aquí, sempre xoguei aquí ao fútbol, me empapei un pouco desa educación deportiva no equipo do meu pobo e todo o que son, yo debo pois a todo o que me pasou aquí en Betanzos, non? Daquela pois é un orgullo para min pois estar neste momento, ainda que, non sei se serei capaz de transmitilo, non? Depois, pouco foi pasando os meses, non? Esperando esta data, chegou nunha data, importante, non? Este 8 de maio, pois, coincide co cumpleaños do meu pai. Esas cousas nunca son por casualidade, non? Aquela, a meus pais tamén, teño que dar as gracias porque o que son gracias a eles, gracias á educación que eles me deron. Creo que o máis importante nesta vida é que a persona que sea levala en calquera ámbito da súa vida. Eu trato de levala como adestrador do Fabril, cando estaba Diego, como adestrador do primeiro equipo agora, non? Simplemente para rematar, agradecer tamén a miña familia, a miña muller, os meus fillos que están aquí, todos os meus amigos que tamén vieron a acompañarme, incluso teño que dicir algún que non é do Depor, pero que tamén está, que non sei se ese é un mérito meu ou un mérito del por estar aquí, pero tamén quero compartilo con vos e sobre todo, moitas gracias sempre polo cariño que me dades tanto a xente da Federación das Peñas de aquí de Betanzos como a xente do meu pueblo, e daquela, simplemente sempre estarei moi agradecido con vos, desde aquí, simplemente moitas gracias a todos, vale? Señor, moi chula, gracias. Nos tamén, de parte de toda a directiva e de todos os socios que formamos a Peña Deportivista de Betanzos de Óscar Pixán, queremos tamén facerlle entrega deste agasallo que espero que gardes con moitísimo agarimo. Leo o que pon nesta placa: presentación da Peña Deportivista Óscar Pixán, 8 de maio 2025, sempre un dos nosos. Moitas gracias. Thank you.